Se presentamos aquí unha das pezas que aparecen nas excavacións arqueológicas de Acu Escuercuernes. Un campamento militar que é un referente da arqueoloxía militar na Península Ibérica. É un dos campamentos militares máis escavados de todo este territorio. Presenta unhas dimensións aproximadas de 2,5 hectáreas. Aí se presenta unha planta rectangular, coas esquinas redondeadas, como un naipe dunha baraxa. Está totalmente defendido en todo o seu perímetro por unha muralla pétrea todo ao redor de 3 metros de ancha e a que lle acompaña todo o seu exterior un foso de 3 metros de ancho e 2 metros e pico de profundidade. Ten unha planta en V, dos denominados como fosa fastigata. Levamos escavado xa dentro do campamento militar unha gran superficie. Creemos que xa pasa da mitad do campamento que temos escavado e o ano pasado completamos a investigación cunha prospección xeofísica a través do georradar das zonas que nos quedan aínda por escavar, dando uns resultados realmente extraordinarios. Pensábamos que no campamento que había albergada unha cos quingenaria equitata, é dicir, un contingente militar dunhos 600 soldados, e resulta que a través do que é a prospección geofísica tuvemos que documentar 10 barracos de tropa, o que nos leva a inducir que non é unha tropa quingenaria, senón é unha tropa de carácter miliario. É dicir, que no campamento, en vez de haber 600 soldados, tiña que haber un contingente de 1000 soldados. A misión que ten un campamento militar aquí nesta zona da Baixa Limia, creemos que é unha misión de construción dunha das carreteras principales que atravesan de este a oeste a provincia de Ourense, que é a que se conoce como vía número 18 do itinerario de Antonino ou os propios romanos como vía nova. Montaron ali o campamento por as condicións que ten aquela zona, que é o manantial das augas termales, que debe ser o condicionante prioritario para que eles escolleran o lugar ese de establecimiento. Viñeron aí a construir a vía nova e sabemos que en época de paz, estamos na época de plena paz romana, que é a época da dinastía Flavia, aquí xa o territorio xa levaba 100 anos conquistado, entonces estamos en época de plena paz, e sabemos que o exército romano en época de paz dedícase fundamentalmente á construción da obra pública, sin abandonar que é a misión militar, os exercicios e todo eso. Dentro do que é o campamento militar das excavacións arqueológicas, levamos xa fixo o ano pasado, no 2025, 50 anos de intervencións arqueológicas sistemáticas, aínda que Florentino López Coevilla no ano 1921 fixera unha pequena intervención ali no campamento. Fruto das excavacións arqueológicas é a recuperación dunha serie de materiales, os que máis predominan son os materiales cerámicos. Nesta ocasión presentamos a peza esta, que é unha peza de cerámica cincenta pulida, fina, que aparece frecuentemente no entorno ao norte de Portugal. Foi sistematizada por primeira vez no ano 1985 e por os portugueses foi que lle deron o nome ese de cincenta. Nós conocemos máis como unha cerámica tipo gris, porque ten o interior, o que son as paredes, ten unha tonalidade de un gris claro. Dentro do campamento aparecen os dous tipos deste tipo de cerámicas cincentas, que é o que denominamos tipo 1, que é este que presentamos hoxe, e despois temos outro tipo que é o tipo 2, que é moi parecido a este, pero ten outra tipoloxía un pouco máis complicada. Este presenta decoración bruñida, e o outro presenta decoración estampillada. Estes tipos de cerámicas son cubiletes pequenos, de unhas dimensións de 9 centímetros, e a función que tiñan eles era a de bebida. Utilizarían para beber líquidos entre auga, viño e outro tipo de bebidas, como poden ser a hidromiel, que é o que utilizaban eles como bebidas esenciales.